O primeiro andar do Mercado de Ribeira acolle a mostra de fotografía Enredadas. Esta exposición, organizada pola Fundación Artesanía de Galicia en colaboración co Concello, forma parte dun proxecto global que busca diversificar o oficio tradicional das redeiras. Estas mostras de artesanía de unha profesión que é tan importante para a Ribeira, non en vano, pois somos dos poucos concellos que ten ese monumento ás redeiras en Aguiño e que intenta pois valorizar o seu traballo, que intenta pois a través de a súa pericia ver o que poden facer en esos momentos no que a pesca poda estar parada, no que non haxa tanto volumen de traballo para facer verdadeiras obras de arte, verdadeiras obras de artesanía, non? Si. As fotografías, realizadas por Miguel Vidal, plasman o resultado dos cursos de formación nos que participaron redeiras de toda Galicia, aplicando as súas técnicas de reparación de redes ao ámbito da moda e de decoración de interiores. Todo nace de cursos que se van capacitando e a través do diseño, que é o que lle dá valor ao traballo que fan elas, pois teñen esa capacidade de trasladar as súas técnicas a outros ámbitos e darlle moitísimo valor. Para elas que supón pois diversificar a súa economía, momentos en que non teñen moito traballo poden ter ingresos por outra actividade e tamén valorizarse a capacidade que teñen de traballar e que o seu traballo se pode trasladar a outras cuestións. Ademais de potenciar o valor social do oficio das redeiras, este proxecto aposta pola economía circular, apoiando a comercialización de novos produtos elaborados de xeito artesanal e sostible. Para nós é unha honra, non, poder poñer en valor a labor que fan as nosas redeiras e darlle, sobre todo, a través destas iniciativas, unha segunda vida, non? Unha segunda vida poñendo en valor, obviamente, la circularidade e la economía local, non? A exposición poderá visitarse ata o 17 deste mes en horario de 10 a 2 e de 6 a 9 da tarde.